Eu chamome Secho Sende, vou falar así de algunhas cousas nas que levo pensado últimamente na relación, sobre todo, do que é a literatura ca sociedade, non? Todo isto que ten que ver con compromiso, estas cousas, un pouco así descubrín aí atrás que hai uns cultivos de tomates, por exemplo, que se chaman hidropónicos ou aeropónicos, que se cultivan pois ou nuns líquidos, nos compostos químicos ou no aire, non? Entón, chamou moita atención de que haxa cultivos de alimentos que estamos comendo que non teñan raíces na terra, non? Entón, sobre esa figura, sobre a identidade, deben pensar que para quen escrevo eu ou para quen escrevemos así a xente que o fai en galego, deime de conta de que é unha cousa moi variable, non? Desde xente que efectivamente non ten as raíces no aire ou noutros lugares, ata xente cunha identidade en relación co territorio un pouco extraña, non? A nosa nai que fala galego pero que non lé, que non gosta de ler, ou o noso pai que fala galego pero que non quere que o seu neto lle dea as matemáticas en galego, ou para a nosa filla que non fala galego xa, ou para o noso fillo que aínda non fala, non? Ou tal vez para a xente que traduza para unha croata ou para un italiano. Entón, desde ese punto de vista, quería falar un pouco sobre a importancia da identidade e a comunicación a hora de dirixirse a unha comunidade, non? Desde o punto de vista que comunicar, do latín comunicar significa compartir, non? Algo en común, penso que o que nos identifica a nós como escritores e a xente que lé como lectores é a lingua, non? Entón, aí hai unha serie de cousas sobre as que me gustaría compartir con outra xente. Unha delas, por exemplo, é ata que punto a literatura e os seus diferentes discursos non son só poesía, ensaio ou narrativa, senón hai outras formas de expresión que crean esa comunidade social ou de comunicación. Hai xente que está facendo moi boa literatura para letras de grupos musicais, xente que está facendo audiovisuais que son literarios, hai literatura tal vez tamén nos muros das cidades, non? Entón, por aí un pouco gustaríame falar sobre a importancia que ten crear unha serie de discursos que non están nos medios de comunicación, a pesar de que supostamente son de comunicación, non? Discursos que construímos entre moita xente, que moitos deles que se construen sociocomunitariamente, non? Ou sociocreativamente. Nos somos individuos, pero en que maneira nos afecta a sociedade. E aí tamén, desde ese punto de vista, gustaríame falar do desperdicio que estamos facendo ao deixar fora do proceso de normalización no que o ámbito literario é outro máis, non? Pero que non deixa de ser importante polo prestixio que ten estas cousas. Como estamos desaproveitando a ocasión de unha serie de xente que a mellor por escribir con NH en vez de con ñ, non está sendo incorporada, non? Como alguén que tire máis do carro da lingua, por unha razón así un pouco surrealista, non? A pesar de que escriben a nosa lingua, ou de que escribimos en galego, facémolo con outras letras, non? Entón vexo a necesidade de que fagamos unha reflexión sobre como incluirmos todas as forzas para tirar dese carro, non? Despois, penso que é un falso debate o de literatura comprometida, non comprometida, todo iso, penso que a hora de crearmos, escribimos intentando buscar unha tensión creativa, intentando que vencer os poderes que poden ser desde a morte ou a injustiza ou o desamor, poderes que nos asoballan, non? Pero que tamén poden ser poderes construídos socialmente, non? Un Estado ou outro tipo de circunstancias desa historia, non? E, sobre todo, así o que máis me interesa é acabar en positivo e de forma optimista, porque penso que a literatura como outra forma de comunicación cambia o mundo, non? Entón, que todos estamos aquí para que a nosa vida transformar a nosa realidade máis inmediata ou menos inmediata.